Moi bons días a todos e a todas. Imos dar comezo con este Congreso Galego do Voluntariado. Simplemente dicirlles que vamos a proceder a continuación á inauguración do Congreso e en caso de que precisemos unha sala de maior aforo, tamén procederemos ao longo da xornada a adaptarnos para que todos e todas estén o máis cómodos posibles. Sin máis, cedolle a palabra ao vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana. Moi bons días a todos e a todas. Benvidos a este Congreso Galego do Voluntariado e benvidos, se mo permitides, a esta revolución tranquila da política social que dende a Xunta de Galiza queremos facer. Eu estou convencido de que nas sociedades modernas e democráticas o goberno ten a legitimidade para gobernar, pero o poder do goberno nunca se pode entender dende unha perspectiva absoluta. Nas sociedades democráticas, nas sociedades modernas, o poder sempre é unha entidade compartida e fundamentalmente compartida cos cidadáns. E a esencia da democracia está precisamente neso, en que os cidadáns teñan a oportunidade de participar e que a súa participación non se pode entender nunca restringida ao acto electoral cada 4 anos. Importante como ningún outro, pero nunca exclusivo. Nos pensábamos que era importante a celebración deste Congreso, pero non queríamos organizar ningún fasto á gloria do goberno. Ao contrario, queríamos que houbera, e esperamos de verdade que esta xornada sirva para iso, un congreso de participación, de debate e de ideas. Aquí o goberno ven a aprender, non a implementar doctrina. Temos as nosas ideas e os nosos proxectos que queremos plantexárvolos e presentárvolos. Non vamos como goberno a abdicar das nosas responsabilidades, porque eu penso que iso forma parte precisamente da revolución tranquila da política social que hai que facer. Non pode ser que un goberno abdique das súas responsabilidades e o que son funcións e responsabilidades propias as intente trasladar ao voluntariado utilizándolo máis ben como coartada da súa inactividade que como actividade propia voluntaria. Temos como goberno a obriga de ter propostas e as temos. Temos a obriga de ter proxectos e os temos. E vimos aquí a presentalos, pero non vimos a impartir doutrina, vimos tamén a escoitar e a aprender, porque non se pode facer política de voluntariado sin contar cos voluntarios. Ese é o noso convencemento e para iso estamos hoxe aquí, para falar, como se di coloquialmente, a calzón quitado, sen ningún tapuxo, sen ningunha premisa. Convencidos como estamos da bondade dos nosos plantexamentos, estamos dispostos a contrastarlos con todos vós, a argumentar e que da razón salga finalmente as conclusións. Creemos que é necesario facelo e que a vosa contribución é indispensável para que podamos ter un auténtico segundo plan de voluntariado para o período 2006-2010. Este é, polo tanto, un primeiro acto dese proceso fundamental e inexcusável para nós. E queremos, ademais, que a xornada circule ao redor de 3 grandes líneas de traballo. Dun lado, a promoción e a formación do voluntariado galego, cuestión indispensável. Doutro, a coordinación e o traballo en rede, porque é importante construir sinerxias, é importante que haxa non só colaboración, sino interrelación, e pensamos, ademais, que esa é unha asignatura pendente que xa vai sendo hora que cubramos. E unha terceira cuestión sería establecer unha metodoloxía da acción voluntaria, que o que son experiencias abondosas e ricas de todas e cada unha das entidades de voluntariado poda ser posta en común para que podamos así tamén establecer unha metodoloxía común que sirva de ensinanza para os que empezan sempre fixándose nos que máis experiencia teñen.
Ese é, polo tanto, o noso desexo e quero rematar esta breve intervención agradecéndovos a todos e a todas a vosa presenza aquí. Sin vos, todo isto non tería sentido. E con vos estamos seguros de que o éxito nunca será só do goberno, sino do conxunto da sociedade a que tanto vos como nós representamos. Moitas grazas. A secretaria xeral de Benestar, María Jesús Lago, vai proceder á presentación do primeiro conferenciante, momento que nos aproveitamos para disculpar a nosa presenza. Moitas grazas.